¿Qué tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista. Aquí en Localia Vigo contamos en esta ocasión con la presencia en el plató del candidato por Compromiso por Galicia a la Alcaldía de Vigo, don Miguel Barros. ¿Qué tal? Buenas tardes, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bello coñecido da política local, agora nas filas de Compromiso por Galicia. ¿Por qué esta volta a área política, Miguel? Bueno, fundamentalmente porque despois da miña saída do Partido Socialista non tiña partido. Eu respeto moito, pero non son do Partido Popular. Sendo galeguista, non asumo independencia como objetivo político, polo tanto, non podía estar no BNG. Consecuentemente, tiña que estar, digamos, observando a situación, pero non participando nela. Ahora, dadas as miñas características e os meus convencimientos, penso que a democracia é unha responsabilidade individual que afecta a todo mundo e eu quero estar nela hasta que morra. Decidindo, aportando a miña opinión, en fin, sufrindo tolerantemente as discrepancias que me coloquen en minoría, etc., pero dicindo o que penso. Por certo, que esta é a primeira vez que Compromiso por Galicia preséntase nunhas eleccións municipais, obviamente porque é un partido de moi pouco recorrido, apenas 2 anos. Cales son as expectativas cara a estes comicios do vindeiro domingo, día 24 de maio? Bueno, penso que son positivas. Compromiso xa se presenta en 41 concellos. Isto, para calquera que conozca a política por dentro, é un esforzo colosal. Compromiso, aparte de ter a decisión de constituir unha opción galeguista de centro fora das expectativas de independencia como objetivo político, pois ten feito unha labor de organización increíble, estendida por todo Galicia, e artellando 41 candidaturas para estas eleccións. Entón, eu penso que iso é un dato importante. Vendo un pouco as enquisas que teñen publicadas algún medio de comunicación este pasado fin de semana, non lle dan representación no Concello de Vigo. Non sei se dende Compromiso por Galicia asumen ese resultado ou entenden que sí que hai posibilidades de entrar no Concello. Os resultados hai que asumirlos sempre porque quen toma decisións é o electorado, e o electorado, obviamente, pode considerar ou non considerar a oferta que nos facemos. Eu, sin embargo, non acredito os resultados das enquisas polo que respecto ao Concello de Vigo, de ningún xeito. Estou convencido, absolutamente convencido, que en Vigo hai un voto crítico, inteligente, selectivo, que vai a valorar extraordinariamente a oferta programática que fai Compromiso por Galicia. Por que é necesario que Compromiso por Galicia entre na Corporación Municipal? Bueno, eu creo que na Corporación Municipal hai unha necesidade de renovación moi grande. Os dous partidos maioritarios levan instalados moito tempo. Chegaron incluso, bueno, pois o último feito de que a oposición votou os presupostos do goberno. Iso é unha decisión pouco inteligible no ámbito da política municipal e incluso da estatal, e por outra banda, as súas propias decisións grandes, o tema do Plan Xeral de Ordenación Urbana, que daría a sensación de que tendría un impulso extraordinario, porque era un activo da corporación. Despois de 7 anos de planeamento, van alá 8 en que a execución é prácticamente nula. Entón, pero iso acontece en Vigo como acontece en outras cidades, porque é un problema fundamentalmente de financiación. Non exactamente. Os problemas de financiación implican aquí problemas de decisión política. Un non pode pedir a confianza para decidir e despois non facelo. Eu poño exemplo sempre de Porto Cabral porque me parece ilustrativo desa cuestión. Ese centro de terciario avanzado está definido no Plan Xeral e aprobado por todas esas mayorías. Esta se ha trabajado. Claro, una ciudad que aspira a centralidad de Euroregión ten que ter necesariamente ese tipo de terciario en oferta. Do mismo xeito que Vigo ten hoxe universidade, ten hoxe un gran hospital comarcal, necesita ese centro europeo. Pero niso se está traballando no desenvolvemento precisamente de... Perdón usted, eu fui un interpelado, candidato a reelección, fui un interpelado en Cabral, no sentido de lamentar a indecisión das forzas mayoritarias, tendo en conta, ademais, que en Cabral había un enfrentamento bastante radicalizado, que agradecería moito a intervención dos partidos políticos para diluir ese enfrentamento entre veciños. Bueno, poño este exemplo como un deles que require fundamentalmente xestión de tipo municipal, xestión política. Podríamos poñer outro. Poñamos. Porque a Ronda, que é un empeño de extraordinaria importancia para o futuro desta cidade, non se inicia, non se acomete. Agora, teño a sensación de que un proxecto que continúa
intocable durante tantos anos, vaise facendo pouco creíble e, consecuentemente, perdes un tempo fermosísimo. Eso creo que había que resolver inmediatamente. Outra cuestión. Curiosamente, o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Vigo reserva un casi 40% de solo, de chan, para a vivienda protexida. Bueno, en Vigo hai 21.000 vivendas vacías. O 60% desas vivendas vacías son adquiridas por ciudadanos que viven na área metropolitana, non estritamente na capital. Os demandantes de vivenda protexida, según o rexistro que está no Instituto Galego de Vivienda e Solo, son 4.000, é moi pouquinho. É dicir, hai 5 veces oferta de vivienda baleira aparte, ademais dos solicitantes da mesma, que ese rexistro é constatable, saca os datos anualmente e non é rebatible. Vostede, ou mellor dito, compromiso por Galicia, o que está a propor é reducir... Alixeirar ese peso no Plan Xeral. Vamos a ver, quen vai a facer unha promoción de nada se realmente ten nos seus inicios o peso de que casi o 40% solo teno que deixar liberado para a vivienda protección. Mas venda a sensación de que se alguén pode acceder a unha vivienda de protección oficial, unha vivienda de precio tasado, que o que é un pouco máis difícil é chegar a unha vivienda libre, que son bastante máis caras, dá a sensación de que é todo o contrario, non? Hoxe o mercado pon de manifesto que a vivienda libre non está nin siquera moi por encima xa da vivienda de precio tasado ou vivienda de protección oficial ou vivienda protegida, como digamos, porque hai unha sobreoferta e, por outra parte, hai unha limitación estrutural do crédito e unha limitación estrutural debida ao paro e ao pouco traballo que hai. Entón, a adquisición de bens duradeiros, como pode ser unha vivienda, pois é un objetivo realmente pouco alcanzable, non? Nese sentido. E, aparte deso, empezan a funcionar tamén os alquileres, porque os adquirentes de vivienda empezan a axustar a súa conduta económica a un feito incuestionable. É dicir, atarse xa unha hipoteca é, de feito, un risco importante. E pagar un alquiler, un aluguer, supón un risco, evidentemente, moito menor. Por cerrar este asunto do Plan Xeral, temos un Plan Xeral 100% legal, ten superado a prova do plan do Tribunal Supremo, do Tribunal Constitucional, máis de 100 sentencias a favor do Plan Xeral. Menear o Plan Xeral outra vez non é abrir unha posibilidade de novo, cando xa temos pechado, cando xa temos un instrumento acordado 100% legal, volver a abrirlo non é abrir de novo a queixa de Pandora? Vostede reconocerá comigo que se nos facemos un plan e o temos na nevera 100 anos, probablemente estemos todos mortos. É dicir, o plan ten que acometer e sufrir e padecer tantas modificacións puntuais como sean preciso de acordo coa evolución real da cuestión social e económica. Reducir a carga de vivienda protexida non é puntual, non é unha cuestión menor. Non, pero fíxose, na miña opinión, pois un esforzo de colocarse cada un no extremo máis guai posible. E dicirme usted, en isto nace co 15, non co 20, non co 30, non, moito mellor co 40. Bueno, efectivamente, pero iso é un deseo non realizable e, polo tanto, vacío de contido desde o punto de vista político, social e económico. Eu son total e absolutamente partidario de que a Corporación de Vigo se ten que enfrentar a ese feito. Vigo non pode pasar planeando 7 anos, decidindo, e despois un silencio absoluto, intemporal e definitivo, porque iso non é facer política, iso non é mover a sociedade, iso é sencillamente facer paleontoloxía urbanística, iso non vale. Outra das súas propostas estrelas de Compromiso por Galicia é a recuperación ou, mellor dito, a creación dunha caixa de aforros metropolitana. O ten dito nos mítines que está a dar por toda a cidade. Realmente é plausible plantexar agora a creación dunha caixa de aforros como a que onde vais a que tiñamos anteriormente nesta cidade? É absolutamente factible e viable. É dicir, desde o punto de vista legal, que é o que parece que usted se quere referir, hai unha lei recentísima do 2013, a Lei 26, que se titula precisamente Lei de
cajas de ahorros e fundaciones bancarias. O que pasa que o modelo que se define nesa lei é o que moitos levamos defendendo desde que falamos deste tema e escribimos deste tema. É dicir, unhas caixas que teñan unha dimensión no ámbito horizontal limitada ao espacio político da Comunidade Autónoma de Galicia. Segunda cuestión, limitación vertical. Non queremos hoxe unha institución financeira que coa forro galego vai a financiar os grandes expresos europeos. Por lo tanto, a limitación do balance hai que establecela, o Ministerio de Economía e o Goberno de Banco de España, establecerla en 10.000 millóns. E nos pensamos que unha caixa de aforros vinculada á área metropolitana cunha capacidade de balance de 10.000 millóns de euros é unha institución financeira axeitada á nosa realidade actual. E no futuro, eu estimularía que esta mesma creación tuvese lugar nos outros ámbitos metropolitanos onde houvese un espacio industrial e económico factible. Por que? E económicamente... Por que? Porque está demostrado que a capacidade de aforro de Galicia excede non menos de 10.000 millóns ao volumen dos créditos concedidos. Entón, se hai unha bolsa de 10.000 millóns, así, números redondos nos últimos 3 anos, en número onde hai 10.000 millóns que non se aplican ao crédito en Galicia, irán a través da banca privada a financiar inversión noutros sitios onde a paguen, sin dúda ninguna. Por lo tanto, esa negligencia política a mí pareceme culpable. Solo requiere a Caixa de Aforros de Vigo, requeriría un capital social de 18 millóns de euros, según está establecido. Esos 18 millóns, se os repartimos en partes proporcionales á población de cada municipio, a Vigo non lle supón máis alá de 9 millóns de pesetas. De euros. Ademais deso, nós temos un edificio emblemático no corazón da ciudad, creado efectivamente por Romualdo Madariaga, que foi o redactor dese proxecto, que é o Banco de España. O Banco de España xa está infrautilizado, con todos os respetos para o mundo da cultura, con todos os respetos para o noso adorado Laxeiro. Estánse rehabilitando con éxito no casco vello magníficos edificios que darían cabida a un legado como ese. E eu entendo que ese edificio está infrautilizado. Sin gastar unha perra en construir outro, nos puñamos no corazón de Vigo outra vez o seu pulso vital, que era a súa caixa de aforros. Está falando de que necesita... Lesivo e pareceme negligente que nós non acometamos esa obriga política. Está falando que se necesita do apoio do resto dos concellos do área. Non é moito falar como unha proposta a nivel de Vigo? Propoño por unha razón. Propoño porque este sería un elemento vertebrador dun espacio que hai que radicalmente legalizar a través da lei da área metropolitana, que son os concellos da área metropolitana. O noso espacio municipal empeza a ser sobardado polas necesidades da empresa nova e moderna. Pero o que me refiro é que necesitaría o apoio real do resto dos concellos. Estou falando que é un elemento vertebrador. Bueno, hai dúas maneiras. Acometelo Vigo solo, pode ser unha. Podería, aínda que eu prefiro que, dende logo, sea un elemento vertebrador dun espacio que está pedindo a berros a súa constatación legal, que é a área metropolitana. Vigo ten que seducir, conquistar, que non necesita moito, porque unha das ventaxes que ten Vigo é que é adorado pola área que o rodea, desde Fornelos de Montes hasta Bayona, pasando por Cangas, subindo por Nigrán. Dame exactamente igual. É dicir, acéptase ese liderado natural de Vigo porque o conquistou naturalmente, sin outra cousa. É unha ciudad central que nestes momentos incumple o seu papel de liderazgo se non recupera unha entidade financiera financiada con aforro popular para transformarlo en pequeno crédito no ámbito onde nos desenvolvemos a nosa actividade económica. Iso pareceme unha falta terrible. Cada vez que un pasea polo centro de Vigo e ve que hoxe o centro cultural, o gran edificio de Palacios, a Casa Bárcena, o edificio que se restaurou de Fraga, do cine Fraga, o propio edificio, iso xa non pertenece a aquel patrimonio acumulado polo aforro dos galegos e dos vigueses, porque nadie me pode facer pensar a min que cando se tasou esa empresa e se valoraron os seus activos, como había unha lei que permitía que o patrimonio da obra social se incorporase aos activos,
naturalmente esos activos fóronse ao transferir a propiedade da institución a unha entidade privada. Sí, agora mesmo o Cinefraga pertence a Bankia, non hai unha folla terrible, de ruta. É terrible, é dramático que a opinión pública non reaccione demandando do seu establecimento político que tomen esa iniciativa. E máis, e con isto acabolle. En Vigo celebrouse unha manifestación que presideu o alcalde de Vigo, este que lle fala tamén estuvo nesa manifestación, era para evitar que nos levasen a caixa, perdémola, e ahora estamos de xeito indolente, políticamente responsable, de costas a este problema. Decía, si o resto dos concellos non aportasen, podería facelo Vigo pola súa... Tranquilamente, sin problema ningún. Económicamente, podría facelo Vigo, podría facelo Vigo e a Xunta de Galicia, podría facela solo a Xunta de Galicia, podría facela solo a Diputación, podían facelo solo, porque o que distingue a unha caixa de aforros dunha entidade, dunha banco público, como se pide moitas veces, é a naturaleza da procedencia de esos fondos e de quen, a quen pertenece o patronado. E iso está reservado para o ámbito político. Caixas de aforros, además, ten unha reserva desde 1929, incluso a marca. É dicir, non pode montar calquera unha caixa de aforros, ten que ser unha institución pública. Supoñamos que a leva adiante o Concello de Vigo 18 millóns de euros, de onde os sacamos? Que haberá que tocar outras partidas. Naturalmente, iso é como preguntarme a min como recuperamos o Estadio Balaídos. Pues, naturalmente, os concellos e as institucións empeñanse, contraen créditos, activan os seus ingresos, etc., porque é a xestión normal. Porque se non nos poñemos no plan con que o facemos, hai que ter en conta que entonces podemos facer moi poucas cousas. Usted revise o presupuesto municipal, revise os nutrientes dos ingresos, e naturalmente a participación nos ingresos do Estado e a participación nos ingresos da comunidade autónoma exceden do 40% total do presupuesto. É dicir, se usted ve o imposto de construcción, que era fai uns anos, pois acazaba o 5 e pico, casi o 6, en porcentaxe do total dos ingresos do Concello, hoxe está no 0,6, paralizado, obviamente, o plan xeral como está. Por lo tanto, non se pode decir de onde sacamos os cartos, porque eu tiña que preguntarme entonces, en 1880, con un Vigo que non chegaba aos 20.000 habitantes, como aqueles esforzados representantes da opinión pública deronlle vida a un monte de pedra, unha caixa de aforros que durou 150 anos. Como fixamos nos colla, como transformamos a nosa flota, como creamos a rede de frío, como apoiamos a Citroën en momentos decisivos. É dicir, a caixa de aforros de Vigo ou non recuperala é crimen de lesa patria con respecto aos intereses da nosa cidade e da nosa área metropolitana. Como definimos os últimos 8 anos de goberno nesta cidade? En principio, en bipartito, BNG-PSOE, agora cun goberno minoría do Partido Socialista, dende Compromiso por Galicia. Bueno, eu creo que teño unha boa nota nos feitos pequenos e teñen un cero absoluto no que podían ser os feitos grandes. É dicir, claro, os feitos pequenos, pois podríamos dicir, pois hai máis bancos, hai máis flores, estamos asfaltando máis rúas, a Cualia está sustituindo as tuberías inservibles por outras novas e despois volvo a recebar e deixar as cousas no seu sitio. Pero mire usted, iso exactamente é o que se espera dun concello, porque ten unha concesión para a limpieza, recollerá o lixo todas as noites, ten unha concesión para a agua, chegará a agua grifa. Pero mellor é o que non se fixo anteriormente, noutras legislaturas. Mellor é? O mellor é o que non se fixo anteriormente se está a facer agora. Non, eu creo que non se pode tolerar a ninguén que prive de oficio o que sempre estuvo funcionando na cidade. É dicir, as concesións tendrá que haber un responsable na Consellería de Economía ou onde o teña ubicado este goberno para revisar permanentemente se se cumplen os compromisos, a calidad do servicio ao que corresponde, se os precios dese servicio están ajustados, etc. Iso é así. Por lo tanto, o Concello, que é unha empresa suministradora de servicios, que ademais o subcontrata, funciona con unha inercia como calquera empresa de servicios, non ten maior secreto. Que ten que facer o Concello é política grande, concitar o apoio á inclusión e a vertebración da área metropolitana, abrirse a unha política colaborativa, unha política de confrontación quase sindical, como cando foi Sierra de Ascón, é un erro manifiesto para un Concello con vontade de algo, como digo, e todas estas cousas non se poden facer co voluntarismo dun solo, inda que sea o alcalde de Vigo,
non se pode facer. Témolo no tema do tren, témolo no tema do aeroporto, témolo no tema das autopistas do mar. É dicir, non pode solo un político deixar rodeada a súa cidade de enemistade, de falta de colaboración, de falta de entendimento. Sin eso non pode ser. Estamos nunha etapa durísima en canto a solvencia dos presupostos das administracións públicas e precisamos unha política colaborativa, non de confrontación. Entón, isto eu penso que son feitos grandes que realmente esta corporación non cumpleu e o seu alcalde ignorou. Entendo que chegado o momento en un hipotético escenario en que o Partido Socialista non acadara a maioría absoluta e Compromiso por Galicia tivera representación no Concello de Vigo, non facilitaría a investidura, por exemplo, do Partido Socialista, non faría un goberno de coalición, non entablizarían negociacións? Cal é a postura respecto do día despois deses comicios? Os que levamos en política toda a vida sabemos que non se poden facer afirmacións a priorísticas, é dicir, os resultados son os que determinan en cada momento as políticas. Eu estou expresando a miña opinión crítica sobre unha acción de goberno. Non estou sobre ninguna outra cousa. Nesa son efectivamente crítico. Ahora, no futuro, pois a realidad nos dirá como temos que enfrentar o futuro. Pero estaría aberto a o cale o amigo, entre comiñas, natural de Compromiso por Galicia. No, Compromiso con Galicia non pode ter máis amigos cos electores, comprenderá usted. E despois tratará, cando os electores confían un, tratará de facer aquelo que en base ao programa que temos manifestado... Cales son esas liñas vermellas, esas liñas rosas? As liñas vermellas, por exemplo, nos poñeríamos a Caixa de Aforros como un objetivo fundamental, porque é un objetivo horizontal. É dicir, se o alcalde, como dicía antes, e o seu partido encabezaron unha manifestación, se o partido do Partido Popular fai pouco publicou unha lei de Caixa de Aforros e Fundacións Bancarias, que me expliquen a min cal é a razón, recomendando recuperar as antiguas Caixas de Aforros, tal como estaban concebidas inicialmente, é dicir, limitadas no espacio e limitadas no volumen dos seus balances. Pois, obviamente, este é un objetivo que calquera aceptaría. Se o Partido Popular, que obviamente ten que estar atento aos intereses económicos da cidad, recoñece que o PSOU está gravado cun peso excesivo de reserva de solo para vivienda protegida, é dicir, sería fácil. Se Porto Cabral, que é unha necesidade, que está no plan, que eu non me invento, de terciario avanzado para unha euroregión, unha cidade que aspita a disputar esa centralidade, non pode negar ese servicio. Por lo tanto, as nosas propostas non son propostas belicosas, son propostas horizontales, factibles, compatibles. Entón, nos vamos poñer encima da mesa, claro. Compromiso con Galicia, recoñécese de algún xeito en coalición galega, que la coalición que nos anos 80 tibera un importante éxito nas urnas? Compromiso Galicia ten un valor que eu foi o que me inclinou obviamente a sumarme a esta iniciativa, que é poñer coto ao nacionalismo. É dicir, poñer coto ao nacionalismo dicindo que a independencia deixa de ser un objetivo político para Galicia. Deixa de serlo. Que conste, eu escoitelle a señora Olalla Fernández no Congreso, en directo, reclamar unha república federal independente para Galicia. Nos neso non estamos. E a parte, o núcleo de Compromiso por Galicia que procede do BNG tuvo eso claro, e tuvo a valentía de abandonar ese claustro ideolóxico e propugnar unha solución que implica recuperar un poder político que hoxe está negado a Galicia, porque desde a extrema izquierda abandonouse absolutamente o centro político que foi fagocitado polo PSOE e o PP. Hai que volver a recuperar ese espacio político propio dun galeguismo de centro que lle dé a Galicia o poder político que ten. Podería darse o caso tamén o escenario de que nin BNG nin Compromiso figurase no Concello de Vigo, entón ningún nin outros, e o galeguismo e o nacionalismo non tivera representación. Bueno, eso naturalmente o electorado é moi libre de facer o que queira. Ahora, o electorado ten demostrado que non é suicida. Pódense suicidar as forzas políticas, pero o electorado, ten o demostrado ao longo destes 35 anos, non é suicida. Non pon solucións radicales, imposibles, inviables, voluntaristas ou dun grao de conflictividade que arruina a convivencia cidadana. Nese sentido, a nosa democracia ten demostrado ser non só estable, senón realmente pacífica, claro.
Pues Miguel Barros, candidato a alcaldía, alcaldable por Compromiso por Galicia, moitísimas grazas pola súa presencia aquí en Localía Vigo e moitísima sorte, como non, para eses comicios do vindeiro domingo 24 de maio. Moitas gracias a ustedes. A vostedes tamén, moitísimas grazas por estar en outro lado do televisor ollando esta entrevista. Vindeira semana unha nova entrevista aquí en Localía Vigo, de Icantón, xa o saben, sexen felices.